O Centro de Información á Muller de Ribeira pon en marcha os obradoiros de batch cooking para fomentar a corresponsabilidade e o reparto de tarefas no fogar. A iniciativa, que estará impartida polo cociñeiro Iñaki Bretal, está dirixida a homes e adolescentes maiores de 15 anos, que poderán ir acompañados de algún familiar. O prestixioso cociñeiro Iñaki Bretal, que tuvo a ben, sendo temporada alta, a verdad que se lle agradece un montón que quixera vir a dar estes cursos, que tuvera a ben facer esos huecos, e que foi un esforzo importante para el, así mo transmiteu, pero, bueno, unha persona de prestixio na cociña, membro do Grupo 9, e que tamén é de Ribeira, co cal, pois, tamén é un doble mérito. Estas clases vanse a desenvolver na cociña industrial que temos no mercado municipal, e serían os días 24, 25, 26 e 27 de agosto, de 10 a 2 da tarde, con un horario de mañán para, bueno, tamén que todo o mundo poda achegarse ali, e serían unhas plazas limitadas. Vamos a limitalo á ocupación que ten a cociña, que son 12 plazas, e está dirixido a homes de máis de 15 anos, que poderán, en este caso, pois, vir acompañados dun familiar ou dunha persona que teña ben, pois, disfrutar destes cursos tamén. O obxectivo é achegarse á técnica do batch cooking, baseada na elaboración de varios pratos nunha soa xornada para deixar preparadas as bases das comidas de toda a semana. Non se trata dun show cooking, senón que os asistentes cociñarán a través de novas técnicas e preparacións, con base no produto local e de tempada. As persoas que se anoten e o alumnado que participe vai a cociñar. Ao principio decía que vai haber un pequeno espacio de reflexión para analizar a labor de todos os membros da unidade familiar nos coidados, e como podemos aportar entre todas e todos máis para lograr unha mellor conciliación. De feito, este curso, entre os seus obxectivos, está precisamente eso, facilitar que toda a unidade familiar participe. Os interesados poden inscribirse a partir de mañá xoves, tanto no enlace do QR que aparece no cartel como no teléfono 679 306 188.